la situación de convenio de centros de chamadas estáse actualmente negociando, é un convenio caducado en decembro de 2019, levamos 2 anos e medio de negociación que nunca foi real e cunha plataforma por parte da patronal en riba da mesa de recortes que pretende mesmo precarizar os convenios anteriores. Algúns puntos desa plataforma de recortes pois sería manter a temporalidade e aumentar a parcialidade. Estamos falando de salarios que acaban de ser superados en varias categorías polo salario mínimo e falamos de salarios medios de 800 euros, polo que aumentar a temporalidade e a parcialidade o que fai é afondar na precarización da contratación. E a propia proposta da patronal foi empeorada tras a reforma laboral. A moda no sector xa non son os contratos de obra durante 4 anos para realizar un traballo que é estructural da propia empresa, porque o Tribunal Supremo eliminoulles esa posibilidade. Pero a reforma abriulles un novo terreo para explorar. O abuso do contrato fixo discontinuo, aumentando incluso por riba o tempo de inactividade a 6 meses. Cumplirás o requisito formal para poder pedir un préstamo, pero non vas ter cartos para poder pagalo. Outra das propostas que trae a patronal é recortar en permisos xa consolidados en convenios anteriores, mesmo reducir o complemento de baixa IT, que xa o que tiñamos non é gran cousa, e pretenden perpetuar tamén a conxelación salarial. Temos propostas de subas do 0% para 2020, un 0,8 para 2021, que lembremos que o IPC pechou nun 6,7, e para o 2022 un 2,5, cando se prevé case un 9 a día de hoxe. Todo isto nun convenio que, grazas á complicidade de Comisións e UGT, leva nos últimos 10 anos perdas de máis de 10.000 euros só usando como referencia o IPC. En canto na COVID, empregouse o teletraballo, imposto ás presas e correndo, sen compensar gastos, nin tan sequera en moitas ocasións poñer os medios. As persoas traballadoras estiveron traballando case un ano poñendo o seu propio ordenador e o seu propio teléfono móvil a disposición das empresas. E cando estes se estropeaban, a resposta era, bueno, agora xa podes volver ao centro. E a día de hoxe, a proposta da patronal para o teletraballo é seguir teletraballando gratis, xa que prácticamente ninguna empresa paga un só euro de compensación a día de hoxe, 2 anos despois da chegada da pandemia. Pretenden empeorar as condicións das xornadas de traballo, eliminando o máximo semanal de 39 horas, introducir novas quendas que impiden a conciliación, xa de por sí casi imposible neste sector que nos obriga a judicializar todas as cuestións de conciliación, incrementar a xornada irregular e o traballo en fin de semana, e todo isto ven a constituir o punto estrela do neoliberalismo, a flexibilidade. A esclavitude 2.0 é a precarización e desregularización das relacións laborais. No noso sector, isto ven a ser, traballa cun contrato, por exemplo, de 15 horas semanais, ampliando xornada mes a mes en función da túa productividade, polo tanto, parte dun salario fixo de 300 euros e deixa a mercede da empresa se vas comer ou non a fin de mes. E non pretendas nin compasinalo con outro segundo emprego, porque a flexibilidade dunha empresa choca coa da outra. Con este escenario, a CIGA comezamos a movilizarnos a comezos do ano con concentracións de delegados e delegadas ao longo de todo o país, mentre os sindicatos maioritarios do sector, Comisións, UGT e CGT, seguían a velas vir. Posteriormente, no mes de abril, convocamos folga, obrigando aos outros sindicatos a sumarse no mes de maio ao camiño da movilización que nós, a CIGA, iniciamos. Con 2 convocatorias de folga o mes de maio e a última este lunes pasado, 13 de xuño, anunciando xa o noso calendario de folgas todos os días 13 de cada mes, no que hace a reunión da Comisión Negociadora, ata ou ben que a patronal cambie de actitude, porque estas condicións son totalmente inasumibles, ou que se produza a sinatura do convenio por parte dos de sempre. O que antes pase, porque nos convenios estatais como é o noso, os sindicatos da Pacto Social sistémicamente venden a clase traballadora, o cal queda evidencia a necesidade dun marco galego de relacións laborais que nos permita negociar un convenio digno, un convenio en Galiza. Como dicía a compañeira Elena, convenios aquí e non en Madrid.